A tarta de queixo para facer tantos e tantos postres, collemos o carrómetro, pois é o ovo, Bernardo. Claro, e a elaboración dos doces de mesa, de sobremesa, en consecuencia, tamén se encarecen. Collemos o carrómetro 12 un pouco amargo, cos prezos que van agora mesmo. Aumenta o custo da enerxía, do transporte e de ingredientes básicos para elaborar un doce de sobremesa. Os ovos, efectivamente, un 16% máis caros, unha dúcia de media, contábamos o outro día, 3,30 €. A ver que pasa a partir de hoxe. Subiu tamén a fariña un 62% nos últimos 5 anos. Atopamos o kilo, a de trigo, a 96 céntimos. E un 22% subiu o cacao puro, ata 7,40 € pode chegar a valer un bote como este, de un cuarto de kilo, 250 gramos. Os lácteos, como leite ou iogures, tampouco escapan da suba. De media, un 26% máis. O leite, 1,28 € e os iogures, 1,10 € de media, un pack de 4 como este. E as améndoas, para adornar os nosos pastéis, tamén 185 gramos, isto que temos aquí, 3 €. Sairía o kilo a 16 € as améndoas. Con todo isto, facer un pastel de chocolate na casa para 4 comensais hoxe, con respecto a hai un ano, a novembro de 2024, saenos un 11% máis caro. E se comemos fora, este é un dos factores polos que cada vez menos clientes pois piden sobremesa, porque o prezo medio das sobremesas en restaurantes aumentou entre un 15 e un 25% no último ano. Se un comensal paga 20 € polo menú, engadir 6 € máis pola sobremesa parecelles un luxo excesivo. O 40% dos consumidores din e piden só se está incluída no menú a sobremesa. Se antes un flan caseiro valía 4 €, agora os hostaleiros teñen que ofrecelo por 5,5 €, pois se queren manter marxe de beneficio. E nas pastelerías tamén se está a notar. Hoxe comprobámolo na Arnoia. Tania, que che contan por aí? Moi bo día, compañeiros. Isto é unha realidade. Os pastéis están boísimos, pero tamén é realidade que están máis caros cada vez máis. Camilo, moi bo día. Píllote aquí en plena faena. A ver, os doces cada vez máis caros. A que se debe esta suba? Home, supostamente, principalmente os huevos. Pero non é só os huevos. Subiu o huevo, subiu a leite, subiu a manteiga, subiron os embalajes. Calquer cousa este ano tuvo unha subida. Os huevos foron 60 céntimos o que vai de ano. Enténdeme, entonces isto é insostenible. En resumo, súbevos absolutamente todo. Home, non hai nada que vaya baixado, nunca baixa nada. Sempre sube algo, sempre. Se non é unha cousa, son as galiñas da gripe aviar, son a guerra de non sei onde, se non a guerra da... Sempre está subindo algo, nunca baixa nada. E ti como levas esta suba? A que o achacas? Pois achaco a que a vida cada vez está máis cara. Cada vez os costes son máis caros, entón a xente entendo que teñen que subir os produtos. Se eles teñen que subir os produtos, nós temos que subir. Porque a vida encareceusenos a todos. Claro, ti tampouco podes subir moitos precios porque senón a xente deixaría tamén de mercalos. Home, eso evidentemente, a xente, ao final, todas as subidas recaen do mesma persona, que é o consumidor final. Se lle sube os pasteles, lle sube o pan, lle sube o gasóleo, lle sube a pasta, a pobre xentiña ao final, que fai? Ou non come, ou reduce a cantidad que ten que comprar. Ti estás notando un descenso das ventas? De momento iso non se notaron. Pero se é lógico cambiar a xente, en vez de levar unha docena e media, leva unha docena. Ou en vez de levar unha tarta para 15 personas, leva para 10. Sabes? Porque antes sobraba un postre, ahora non sobra. Ti tamén tes panadería. No pan tamén o notas? Sí, claro, do pan notelo, sobre todo aquí do rural, que o rural acábase. O rural cada vez hai menos xente, polo cal notase moito o cambio. Igual a xente prescinde un pouco dos doces, non? E vai máis ao primario, ao principal. E di, bueno, pois se teño que apretar o bolsillo, apreto un pouquiño nos doces. No, a xente sempre come dulce, sempre, enténdeme. Sobre todo, agora nestas fechas que veñen, o que xe comentaba, pode ser por menos cantidad, pero sempre, o dulce sempre o comen. E o pan tamén é primordial. Polo cal sempre comen eso. Que reduzcan un pouco o consumo, é normal, pero nunca se vai deixar, a xente non vai deixar de comer. Pois moitísimas gracias, Camilo. Compañeiros, eu quedome aquí, non por nada, pero igual, ata vos levo unha bandexiña que subiu o prezo, pero non por iso hai que deixar de mercalos porque están boísimos.